Ourense, 12 de máxima e 2 de mínima. Xa vedes, e ben sabedes que cando chega a noite a temperatura baixa, ben vedes que as temperaturas mínimas están baixas de todo, así que abrigadevos. Mañá, para comezar o ano, por aí algúns que xa comezaron hoxe. Comenzaron hoxe, mañá saímos perdendo os de Lugo, aí con 0 graus. Sí. Non están en Lugo os do Porriño nin falta que lles fai, porque os do Porriño, xente intelixente, dixeron mañá o 31 pode vir máis ou menos fresca, non o sabemos, pero esta noite do 30 estáche bastante ben. Non vai moito frío, imos en directo ata o Porriño. Emilio, e aí directamente, hoxe dinlle adeus ao 2025, danlle a benvida ao 2026, vaya ambientazo. E tanto que ya danlle a golpe de rondalla como máis é tradición, e este ano chega aos cines da man desa película Rondallas, onde cobran protagonismo informacións como esta de Pontellas que xa saudamos antes e que agora perfectamente todo está niquelado e que na fin de ano non pode sair nada mal, aínda que esa fin de ano sexa a prefin de ano, que é unha tradición en moitos puntos de Galicia e por suposto aquí no Porriño. Importante, como dicimos, agora Rondallas, despois vai haber DJ, despois vai haber tamén a orquestra, vai estar a París Anoia. E quero anunciar, cando o meu compañeiro Elpidio me enfoque, que vai ser, se non xo digo agora, espera que me vou poñer diante del. Elpi, espera. Sabedes quen van presentar as prebadaladas aquí? Fátima Pego, a nosa presentadora, reporteira, cantante, e Claudio Giraldez, o adestrador do Celta, que lle toca de preto porque destas latitudes. Hola, hola, podo pasar? Vou saudar por aquí algunhas persoas. Hola, temos frío ou non? Que a vexo moi un pouco arredado. No, de momento non. No. Dicían presentadores, bona temperatura, nos baixamos do coche e dixemos, Viendo esto, Que bonito, sí. viendo isto. pásanse todas as temperaturas baixas. Por que a prefin de ano no Porriño? É un festón. No, porriño é o porriño. No, Porriño sí, pero que é unha festaza enorme. Hombre, esto é imposible. Pode No é ser- que non pade. Mañá é o 31, pero vostede xa non tiña problema tampouco en adiantarse a hoxe, que vai haber, por Hoxe, suposto... porque hoxe ven todo o mundo, mañán cada un está na súa casa. Mira, xa vai Mira pa aí. E vai haber, como se chama? Vostede. Yo, Sí. eu chamome Regina. Vai haber uvas hoxe como unha prefin de ano, se merece sí ou non? Sí. Confirmamos que vai haber esas uvas. Circulan agora, grazas, cariño. Esta rondalla desta Asociación Cultural de Pontellas e dicimos, agora toman rumbo arriba, vedes aí que toman ese camiño, sí, perfecto, meu. Toman ese camiño cara arriba, pero despois vai vir unha segunda rondalla que xa está a esperar no que é coñecido como o túnel das luces, que isto hai un pouco de lío, xa vos lo confeso tamén, para que nos poidamos entender habitualmente os cámaras máis os reporteros, témonos que escoitar, pero aquí hai bastante barullo, entón agora digo ya al Pidio, mira Elpi, vamosles a mostrar o túnel das luces. Aquí o tendes. E que hai detrás dese túnel das luces? Pois a outra rondalla, neste caso é a da Santa María, digamos que é a do propio centro do Porriño, e logo virá unha terceira que é a de Atios. Xa vas a arrancar? Sí, vamos a arrancar ahora en nada. Vai o director a marcar e xa arrancamos. Importante porque este ano as rondallas tedes un protagonismo moi especial tamén grazas a esa película de Dani Sánchez Arévalo. Sí. Nós que somos moi noviña, que levamos 2 aniños solos. Só tendes dous o da Santa María? Sí, este é o segundo ano. O segundo? Sí. Viroxe aquí que supón para unha formación como a... Un orgullo. O pueblo, claro, é a daqui, a do pueblo, a propia do pueblo. Agora ben, dime, ven, Elpi, ven, gírate aquí un momento. Ven, mira, ven. Tes algo de frío? Porque vexo que... Hai que andar de puntilla. Sei que é o rollo das rondallas No, no. para marcar o tal, pero tes algo de frío? No. A que era diría? Qué malo eres. Porque te vexo así. Todo vai ir ben, amigos. Rondalla, neste caso, da Santa María daqui do Porriño, miña nai, insistimos a que está hoxe montada aquí por esta prefin de ano no Porriño. Volvemos nun momento. Wow, alucinante. Mi madriña. Co túnel e todo, Rondallas varias, túnel de luz. Fátima Pego
galego presentando as prebadaladas. Uvas, mi madriño, xente abrigada. Aí non falta un perexil no Porriño. Agora volvemos contactar con Emilio para que nos conte todo o que pasa aí. Pero é verdade que mañá, hoxe a xente estaba abrigada. Sí. Mañá é noite de gala. E se queremos podemos poñernos pois as nosas mellores roupas. Eso sí, tamén haberá quen decide comer as uvas en pixama, que tamén se fai moito. Ai, pero Home. non nos temos que esquecer que é unha noite de gala. É verdade. E como é unha noite de gala, oye, ten que mandar o brilli-brilli. A ver. Por exemplo. Queres lentellolas, Quero lentexolas. lentellolas. Brilli-brilli ten que haber. E tamén nos di Olaya, aí, que ten en Bertoñas unha tenda preciosa, que tamén hai que arriscar, Rocío, que tamén é a noite das transparencias. Ah, bueno. Que pasa? Eu teño unha dúbida. A vela. Porque pola noite, sí, negro, brilli-brilli, Sí. transparencias. Vermello incluso, que dá boa vermello, sorte. por dentro sobre todo. Está claro e ademais Dende logo. moi diplomático, teño ¿Sí? que dicilo. Moi Por suposto diplomáticos. que sí. E diplomáticos están sendo moito no Porriño, porque xa sabedes que lle dan Non tanto. a despedida, sí o sí, que no Porriño porta aí vou. Ai, meu Deus. A ver se non chegamos a 2026. Veña, imos ao despedido. Porriño antes de que ven Fuciñe en directo, que non quería, para acabar o ano. A ver, Emilio, aí xa comestes as uvas ou aínda non estades no 2026 en Porriño? A ver. Pois esta hora dixemos antes que non hai fin de ano, non hai badaladas, non hai prebadaladas, non hai pre-París de Noia, porque a París de Noia está aquí, Blas, non é pre. No, a París de Noia estamos hoxe no Porriño, que temos que celebrar por todo lo alto a despedida do ano 2025, a entrada do 26. Unha cousa, porque ti, por exemplo, como estás como no personaxe, digamos, méteste sabendo que é o 30, pero estás co espírito do 31. Perdón. Méteste no personaxe, estás co espírito do 31. Sí, claro que me meto. Mentalízaste. Mentóme totalmente, ademais. O ambiente, ademais, aquí vai a ser tremendo. Vamos a despedir o ano hoxe. Espera que vou avisar. Ti, Blas, que van a despedir o ano polo grande. Mi má que xa se botan para atrás. Xa están desexosos. Eu alucinei, alucinamos polo ambientazo e o espírito de festa que ten a xente. Esto vai ser de xente, porque ainda está empezando a chegar. Mira que ambiente hai aí. Bueno, grazas, Blas. Vou baixar un momento, vou deixar aquí o compañero un momento que vou ata baixo, precisamente para falar con algunhas desas persoas que queren pasar esta noite bella adiantada na que Fátima Pego e Giraldez van ser Vaya ritmo. os presentadores. Hola, boas. Ui, boas. Hola, buenas. Estades en primeira fila. Sí, por supuesto, aquí. Voy a mandar a todo el mundo. Vinde, todos para adiante. Todos para adiante. Que pouco poder de convocatoria. Vos pides o pack familiar, o pack da familia. Sí, a Daniel le encantan las fiestas. Sabedes que hai uvas, ¿no? Sí, luego lo Sabedes vamos que hai cotillón. Correcto, Sabedes que hai churros. correcto, hay que aguantarlo. Porque vamos a mentalizarnos. Estamos na noite bella, sí ou non? Hombre, claro, el 31 vamos a tope. Sí, se vides, estamos mentalizados. 31, vou saudar por aquí, que vaya moi ben. Pero bueno, vindes familias. Sí. Familias. Se a tiñades ganas, se adiantades, pois tamén o 30, non? É o primeiro ano que vides ou xa viñestes? Máis. Bota conta, cantos máis? Bastante, moito. Xa perdiches a conta. Sí, claro. E vides, hoy por favor non o podemos amosar, pero está dormindo o pequeno da familia, non? Sí, está dormidiño. Aguantaredes máis vos que Non sei, a ver. é así. Bueno, mirademos que vaya ben. Con este espírito, esta imaxe, desde logo, como non ia estar hora galega hoxe aquí no Porriño. Agora, coa París de Noia e con toda esta xente desexosa de celebrar a prefin de ano, as prebadaladas e, por suposto, lingua de signos incluída. É unha celebración inclusiva para todas e todos. Feliz prefin de ano desde Hora Galega! Un aplauso fuerte. El aplauso.